Contar co equipo que axude e acompañe en cada paso. Nun momento onde a política semella Do grupo do BNG, do Grupo Socialista e do Grupo Mixto, convidados presentes. Sen medo, sen hipotecas e sen vacilación. Para nós hoxe unha mención especial que o facemos persoalmente, pero Pois para facer balance dos logros que acadou Galicia ao longo deste tempo, para valorar o cumprimento dos anos, Galicia pasou por momentos mellores e por momentos peores, e os motivos para a esperanza. Galicia continúa creando e aproximándonos á media da riqueza da Unión Europea. Levamos unha década salarial segue demostrando unha boa saúde. Levamos 3 anos consecutivos nun mundo tan convulso. 2 de cada 3 galegos menores de 3 anos están escolarizados. Adquirir compromisos está ao alcance de calquera, probablemente. Pero para cumplilos é necesario algo máis, moito máis. É necesario ter principios, ter determinación e contar cun equipo que axude e acompañe en cada paso. Nun momento onde a política semella, para algúns é certo, algo cada vez máis frívolo e falto de compromiso, eu veño aquí a reivindicar todo o contrario, a reivindicar a política sólida, a reivindicar a solidez que dá facer o que se promete, a solidez que dá gobernar para servir e non para estar solo no cargo ou para sobrevivir. A solidez que só se pode mostrar cando un sabe a quen se debe, cando sabemos a quen nos debemos. E eu teño claro que debémonos a Galicia por riba de todo, e a nosa forma de responder a esa confianza é afrontando os desafíos que ten a nosa terra. Sen medo, sen hipotecas e sen vacilacións. No 2024 marcámonos unha meta ambiciosa: duplicar en 4 anos o parque público de vivendas, pasar de 4.000 a 8.000. Señorías, hoxe podo confirmarlles que todas as novas vivendas comprometidas, as 4.000, o 100%, xa están en marcha. E en poucos meses comezaremos a entregar as primeiras chaves en Pontevedra, en Santiago e así sucesivamente ata cumplir o compromiso. Comprometémonos tamén a desenvolver solo para 20.000 vivendas protexidas e xa son unha realidade 12 proxectos de interese autonómico residencial, que é a figura que nos vai permitir cumplir ese obxectivo a maiores das 20.000 vivendas. Nun ámbito tan sensible para a xente como é a vivenda, en o que os prezos cada vez máis elevados son unha preocupación cada vez máis central para tantos galegos, é, por desgracia, cada vez tamén máis habitual que se escoiten propostas demagóxicas e valeiras de contido. Nós témolo claro, menos dogmas e máis obras de construción. Por qué? Porque os dogmas levan a situacións como as que estamos vendo, a que desapareza en menos dun ano máis da metade da oferta de inmobles en alugueiro, como está sucedendo na única zona de Galicia, na única cidade que a día de hoxe está declarada, porque así o quiso, como zona tensionada. En cambio, a construción de obras, esa aposta, permite que cada vez máis personas poidan comprar ou alugar unha vivenda asequible. Señorías, a Xunta nunca vai construír muros para dividir a xente. Eso llo deixamos a outros. Nós imos construílos para sustentar vivendas que as persoas poidan habitar. E, por suposto, hai que traballar no eixo da vivenda e moitos máis frontes para mitigar esta crisis. Menos impostos, falaremos deso tamén, menos burocracia, máis axudas para reformas, especialmente no rural, máis propostas novidosas, atrevidas, valientes para poñer en valor espacios desaproveitados, máis medidas para que os edificios inacabados ou os locais comerciais en desuso poidan ter unha segunda vida e unha oportunidade para moita xente. Eu creo que estamos avanzando na boa dirección, na da vivenda de calidade. E agradezo ademais a colaboración de moitos concellos de todas as cores políticas, non só do Partido Popular, que están a implicarse coa Xunta para conseguir este obxectivo. Obxectivo común que é dignificar e prestixiar a vivenda protexida. Construír vecindarios agradables, vivibles, acolledores e con todos os servizos, servicios de calidade, para que toda a xente que vive neles faga vida de barrio, vida de cidade, vida de vila nos que están, os encha de vida. Por iso, como decía, hai que seguir dando pasos. E quero facer dúas, ou anunciar, perdón, dúas decisións que queremos adoptar orientadas a que as vivendas que estamos a construir sexan aínda máis accesibles para máis persoas, para as persoas traballadoras, para moitas persoas que a día de hoxe, no mercado actual, moitas veces ven complicado o acceso a unha vivenda, aínda que teñan un soldo digno, pero non dabondo para poder comprala no mercado libre. Recordarán que en 2025 incrementamos xa o teito máximo de renda para acceder a unha vivenda pública. Tamén que reservamos para as persoas de menos de 36 anos o 25% dos pisos de protección pública en venda e o 40% dos que se ofrecían en alugueiro. Hai que dar un paso máis. E sobre esta base tomamos, como decía, dúas decisións. A primeira, imos volver a elevar o limiar o límite máximo de renda ata catro veces o IPREM. Isto como se traduce na práctica? En que, por exemplo, unha parella que teña un fillo e que ata agora tiña un límite de 2.250 euros brutos mensuais en 14 pagas, e a partir de aí non podía acceder á vivenda, agora se eleva ese límite ata os 3.500 euros para que poidan acceder máis persoas á vivenda. E se falamos de familias numerosas, o teito elévase aínda máis, ata 4,5, catro e medio veces o IPREM. Por exemplo, un fogar con dous proxenitores e tres fillos pode hacer unha vivenda protexida cun novo limiar máis alto, 4.150 euros brutos mensuais de ingresos. Esta é a primeira decisión que se pode traspasar a moitísimos exemplos e todos darán máis posibilidades para acceder a vivendas a persoas que ata agora non o podían facer. A segunda decisión, reservar o 30% das vivendas públicas en venda para persoas de entre 36 e 45 anos, porque temos detectados que son os que máis dificultades están tendo para acceder a este tipo de vivenda. E darlle ademais unha especial preferencia ás familias que sexan pais de nenos pequenos, son os que máis dificultades teñen para a mobilidade xeográfica e, polo tanto, son os que hai que facilitarlles máis hacer unha vivenda no sitio onde estén residindo. Por que facemos todo isto, señorías? Porque creemos que a vivenda pública debe estar ao alcance de canto máis persoas millor. Ao alcance de estratos, segmentos de poboación que ata agora non podían acceder. Clase media, que en moitos casos se veía excluída e se ve excluída doutras axudas e, polo xeral, tamén deste tipo de vivendas. Agora o terán un pouco máis sinxelo. Temos agora mesmo. Estamos vendo o risco, xa está aquí, de baixada xeralizada dos precios do leite en orixe. Hai que seguir traballando para as persoas traballadoras, para moitas persoas que a día de hoxe no mercado límite máximo de renda, ata catro veces o IPREM. Para acceder a vivendas a persoas que ata agora non o podían facer. A segunda decisión, darlle ademais unha especial preferencia ás familias isto, señorías, porque creemos que a vivenda pública debe estar que fan o seu labor, todas competitivas, todas con marxe para seguir crecendo e para crear empregos de calidade, que fagan subir os salarios. Isto que vale para Europa vale tamén para Galicia, especialmente neste momento para Galicia. A inflación e para reter talento. As empresas 5 meses para que rematen o prazo de execución e certificación basada e ancorada nunha economía practicamente de subsistencia a ninguén. E tamén falo do escaso e pouco entusiasta de facelo. Contamos cunha estrategia que busca mobilizar 900 millóns de euros, que supón miles de postos de traballo directo. O ouro verde e azul, a auga, o vento, os nosos recursos renovables. Exploraremos outras fontes de enerxía renovable futuro e que poden supoñer enormes investimentos, por exemplo, de por onde hai que ir. Isto ten que ser solo o retorno social a través de descontos na enerxía. Señorías, en materia industrial noutros lugares. Nun mundo competitivo, non ten ningún. Se abra unha posibilidad, intentaremos convencer os investidores para que veñan aquilo que estudiou, para que teña que facer as cousas e o demais son demagoxias. A mariscar, a traballar no mar, teñan todo o apoio necesario para os produtos do mar, que rematan en industria transformadora máis competitivas. Viviron nos últimos anos unha intensificación nunca antes vista. Outro servicio de calidade fundamental é a sanidade. Dispoñer dunha sanidade pública de calidade e que nos atenda correctamente é algo sempre fundamental, algo custoso, pero algo irrenunciable. É certo que o servicio público da sanidade está a vivir circunstancias, momentos complicados en Galicia e en toda España. Hai moitas causas. Unha das fundamentais é, sen dúbida, a acuciante falta de médicos, especialmente en determinadas especialidades, recoñecido por todos los gobernos, incluído o goberno central, que se pon de perfil porque pensa que lle afecta moitísimo menos. E é certo tamén que hai unha sensación de frustración entre os profesionais que é comprensible, pero ante a que é importante saber as causas para solucionalo e tamén os responsables. O Goberno central está a promulgar un estatuto marco que provocou unha folga que pensa que non lle afecta, que lle afecta ás comunidades autónomas a través da suspensión de procesos asistenciais. Ten niveis de seguimento por riba do 20%, 200.000 operacións, probas e consultas suspendidas en Galicia por unha folga contra o Goberno central. Cal está sendo a súa reacción? Poñerse de perfil, pretender que todo é un problema das comunidades autónomas, que non lles concerne, e, polo tanto, non facer nada para solucionalo. Quero deixalo claro. Nós defendemos que se dote aos médicos a nivel nacional dun marco xurídico específico que recoñeza as singularidades da súa profesión, pero non podemos facelo e, polo tanto, demandamos ao Goberno central que o faga canto antes e que sexa consciente de que se se suspenden operacións en Galicia, eles tamén están afectados. Esta folga coincidiu no tempo con outras dúas na atención primaria. Unha cun seguimento ao 5% que se desconvocou xa hai 2 semanas porque a Xunta negocia, non sirve de nada non querer dialogar, ser soberbio, decir que non hai que falar, como está facendo o Goberno central coa folga que ten convocada. E outra que tivo un seguimento do 2% que persiste, un sindicato que, polo xeral hai que dicilo, non quere chegar a acordos. Polo tanto, eu reivindico o valor do diálogo. Reivindico que hai que falar para solucionar os problemas, cada un na súa posición, pero non sirve de nada a situación que estamos tendo agora mesmo e que nos está provocando graves perxuicios sin ter responsabilidades no orixen desa folga. Hai que seguir cumprindo cos pacientes, hai que seguir apostando pola mellora da calidade asistencial. Por iso incrementamos nun 50% o orzamento da sanidade pública e nun 28% o número de profesionais nestes últimos anos. Apostamos pola sanidade preventiva, cada vez máis cribados, cada vez mellor calendario de vacinación, o mellor do mundo en infantil neste mesmo momento, máis de 200 millóns de euros en reformas e melloras dos hospitais galegos, moitas delas ou rematadas e outras en curso, 50 millóns de euros en alta tecnoloxía sanitaria, imos ser o primeiro centro de España, a primeira comunidade de España con centro público de protonterapia. Hai que seguir abordando a saúde mental, unidades especializadas de nenos e adolescentes e tamén cos psicólogos en atención primaria. O compromiso era chegar a final de legislatura con 35 e 50 ao final da década. 21 xa están incorporados e chegaremos ao final da legislatura cumprindo, por suposto, os nosos compromisos. E tomamos unha medida pioneira para protexer a saúde dos nenos e adolescentes, prohibición de vender bebidas enerxéticas ata os 18 anos. Estas decisións, que ás veces parecen intrascendentes, teñen moitísima trascendencia e así se veu na repercusión. Fomos os primeiros e queremos seguir nunha posición punteira facendo cada día máis cirurxías, máis probas, máis consultas con especialista. Os tempos de espera para ser operado ou para ver o médico especialista en Galicia son inferiores en máis dun mes á media nacional. Hai que melloralo, sí, por suposto, pero esta é a circunstancia obxectiva. Hai marxen de mellora, xa o dixen moitas veces e seguirei repetindo, na sanidade especialmente. Somos os primeiros, son o primeiro en recoñecelo. Hai que seguir facendo reformas valientes, reformas importantes. Reforma dos puntos de atención continuada que estamos a impulsar se vai basear en melloras retributivas, en ampliación de plantillas. Neste mesmo semestre imos propoñer unha reforma integral. da atención primaria, é necesario facelo que adecúe as súas estruturas ás circunstancias da Galicia actual. Esta reforma da atención primaria ten dous obxectivos claros, ten moitos, pero dous clarísimos. Liberar os médicos de tarefas burocráticas para que se poidan adicar ao que realmente teñen que facer, que atender os pacientes e acadar as sendas que non superen os 30 pacientes en xornada ordinaria. Que imos facer para implantar, para conseguir estes obxectivos? Son varias medidas, quero avanzarlles tres. A primeira, crear unha unidade especial que vai centralizar esa gran parte de papelamen de traballo burocrático que non ten valor médico, non ten valor clínico e que sobrecarga os profesionais. A segunda, aproveitando o impulso desta descarga burocrática, imos implantar un novo modelo de xestión das axendas dinámico, flexible e adaptado ás circunstancias de cada centro de saúde para que o médico lle poida dedicar máis tempo a cada paciente e que teña unha atención da máxima calidade. E terceiro, para coordinar todo isto, para que sexa efectivo, para que sexa eficaz, para que sexa real, crearemos unha Dirección Xeral de Atención Primaria que a día de hoxe non existe dentro do Servicio Galego de Saúde, que velará para que se cumplan todas estas liñas maestras e que faga un seguimento constante de todas as reformas que imos implantar. Se a sanidade é fundamental, a política social, por suposto, non é o menos. Sanidade e política social supón que cando unha persoa ten unha necesidade, as administracións, a xente que tes ao redor, che bote unha man, che dea apoio. Apoio se por circunstancias da vida deixaches de percibir os teus ingresos, que eran estables, que te aseguraban as necesidades, necesitas acceder a algún tipo de prestación que ofrece a Xunta de Galicia. Apoio para a plena integración das persoas con discapacidade, que teñen todo o dereito do mundo e teñen moitísimo que aportar. E apoio, por suposto, cando a idade vai facendo minguar as nosas capacidades e pasamos a depender de outras persoas e necesitamos axuda no día a día. Señorías, os tempos para a valoración da dependencia e a asignación dunha axuda e un servicio eran excesivos. E, por suposto, había que facer algo. O primeiro, recoñecelo, facer autocrítica, non pasa nada. Fixémolo públicamente e ao mesmo tempo que facíamos este recoñecemento, esta autocrítica, aplicamos un plan de choque. Plan de choque que empezou a funcionar e que logrou en tan solo 2 anos incrementar nun 26% e subindo o número de persoas dependentes atendidas. Neste mesmo ano, Galicia vai acadar a cifra, ten unha parte de simbolismo, pero ten unha parte tamén de importancia polo que supón dos 100.000 dependentes atendidos. Estamos entre as tres comunidades autónomas que teñen mellores resultados en dependencia. E queremos seguir, e por eso sería dun gran apoio que o Goberno central cumprira simplemente coa súa obriga legal, que é achegar o 50% dos custes da dependencia. A Xunta está subindo cada ano a súa aportación e o Goberno central o que está facendo cunha recaudación récord en impuestos é todo o contrario, baixala. Cada ano mingua. No ano 25 non chegou nin a un de cada 3 euros do financiamento total, 33%, 17% menos do que tiña que aportar por lei. Seguiremos traballando, seguiremos reivindicando, debería ser unha petición unánime de todos os grupos que simplemente se cumpla cunha lei estatal, por certo. Mentras tanto, non renunciamos a elevar a calidade e o alcance da política social, a ofrecerlle a cada galego o servicio ou a prestación que máis se encaixa coas súas necesidades, co seu carácter, coas circunstancias familiares, coas súas preferencias. Hai que facelo así. Triplicamos a oferta de plazas en residencias de maiores sostidas con fondos públicos, incluídas, volvo a facer un recoñecemento, as magníficas residencias que puso e está poñendo a disposición dos galegos a Fundación Amancio Ortega. Multiplicamos por 7 as prazas en centros de día. Xa hai 20.000 persoas beneficiarias do servicio de axuda no fogar e este ano acadamos cos concellos un acordo importantísimo que era necesario para garantir a viabilidade deste sistema, a súa sustentabilidade. En dúas legislaturas, a achega da Xunta de Galicia a este servicio aumentou un 86%, casi un 100%. E dende o inicio da legislatura, cando se implantou este modelo, duplicamos hasta as 40.000 o número de persoas que están atendidas na súa casa Cun apoio económico da Xunta a través do bono coidado. Pois ben, anúnciolles que no que queda de legislatura incluiremos a 10.000 galegos máis, que tanto como decir, en moitísimos casos, a 10.000 familias máis, para que reciban este bono coidado, que cada vez ten máis aceptación e cada vez se revela como unha axuda imprescindible para os dependentes que optan por este modelo. E para as persoas que necesitan, que demandan unha atención especializada nunha residencia, neste primeiro semestre culminaremos xa a primeira fase do plan de residencias e centros de día, que vai supoñer abrir en Galicia 24 centros máis. E inmediatamente despois, xa viñemos traballando nestes meses anteriores, faremos públicos os emprazamentos para a segunda fase do plan, comprometido tamén na miña investidura, para que existan outras 24 residencias de maiores en toda Galicia e que se licitarán no ano 2027. E así posibilitar que Galicia vaia contar nesta legislatura en 4 anos con 3.500 novas prazas de maiores impulsadas con fondos públicos, operativas ou en camiño de selo, en camiño de ser unha realidade. Como lles decía, señorías, nun mundo tan polarizado, tan enfrentado por intereses de algúns, gaña quen permanece unido, quen mantén a calma, a estabilidade e a normalidade institucional. Algúns lle chaman ser previsible, eu lle chamaría ser eficaz, ser normal, ser como é a xente. Falei neste discurso de autogoberno, que para mí é un concepto cun significado claro, que o noso pobo dispoña da capacidade precisa para adoptar as decisións que lexítimamente creamos que máis nos conveñen. As galegas e galegos nunca nos veu nada regalado, todo o contrario, nin a nivel individual nin a nivel colectivo. Tivemos que traballar moitísimo para conseguir o que temos e, polo tanto, temos todo o dereito do mundo a exixir o que nos corresponde, sin quitarlle nada a ninguén, pero sin deixar, por suposto, que ninguén nos quite nada a nós. Hai que seguir crecendo como sabemos facelo. E saber facelo é saber quen somos, saber de onde vimos e saber a onde queremos chegar. E iso significa ter claras as prioridades. Ter claras as prioridades e ter administracións que funcionen, que non pelexen, que non perdan o tempo. Mellores salarios, mellores servicios públicos, máis oportunidades, futuro na nosa terra, estabilidade, calma, tranquilidade, convivencia. Iso é o que pide a xente aos seus gobernantes. Hai que saber identificar os problemas e tamén hai que ter a valentía de saber afrontalos e de saber resolvelos, deixando a un lado os intereses políticos, deixando a un lado os enfrentamentos e deixando a un lado os dogmas e as demagoxias. Hai que ter autoestima e ambición. Galicia non ten máis teito que o que queramos impoñernos. E se falamos de todo iso, hai que poñelo sempre moi alto. E, polo tanto, comprométome a seguir traballando para estar á altura de Galicia, ni máis no menos, á altura da tarefa que me encomendou este Parlamento. Non acertaremos sempre, por suposto, non estamos acertando sempre. E o primeiro é recoñecelo para correxir e intentar acertar na próxima oportunidade pero o que podo asegurar é que sempre traballaremos con honestidade, con humildade, con palabra, a importancia da palabra e do compromiso, e tendo como única guía os intereses do pobo galego, os que nos votaron e os que non. Durante moito tempo, Galicia Calidade foi unha marca que identificaba os nosos produtos e funcionou ben. Ahora ten que ser moitísimo máis, ten que ser unha marca que identifique o noso estilo de vida e que defina como queremos que nos vexan desde fora, como queremos que vexan a Galicia, como queremos sentirnos orgullosos de ser galegos en todo o mundo. Queremos que en Galicia se viva cada vez mellor, ese é o obxectivo de calquer goberno. E para iso é imprescindible unha educación que iguale oportunidades, unha vivenda que sexa accesible, unha sanidade e uns servicios sociais que atendan ás necesidades de quen máis o precisa por todo o territorio, unhas infraestructuras modernas, un sector primario forte e unha industria competitiva. Estas son as prioridades da xente e, polo tanto, estas son as nosas obrigas. Hai 2 anos, Galicia escolleu, por unha Maioría absoluta, unidade, estabilidade e responsabilidade. Galicia escolleu solucións e respostas. Escolleu mirar o futuro con confianza e tamén nos encomendou a responsabilidade de non defraudales. E para iso, tanto eu como o meu goberno vai seguir traballando, porque queremos pechar unha década que mereza ser resumida en dúas palabras que cada vez máis xente vai entender. Galicia, calidade. máis nada e moitas grazas. Bueno. Aplauden máis, tamén. Guapísimo. Chicas, que? Aguantaste esto? No. Lo siento. ¿Non lo viste todo el rato? Adiós. Se apaga se volve a Oye, preso. No, vou gravar. Dijeron.